No campus norte temos que traballar tamén para, vamos, temos previstas algunhas actuacións para a mellora da seguridade, tamén para recuperar algúns espazos para zonas de aparcamento, unha vez que algúnas outras zonas que xa tiñamos pois desapareceron para favorecer, entre outras cousas, o tráfico dos colexios que están ali máis inmediatos e temos que darlle solución a eso. Estamos traballando nesa liña, vamos traballar nesa liña, pois utilizar algúns espazos, algúns edificios, donde podemos ubicar manifestacións desto que podemos chamar de así arte urbano. Todos sabemos que temos algúns espazos edificativos que seguramente mellorarían sustancialmente a súa presencia, a súa imaxe, se incorporamos aí algunha manifestación estética, como poden ser pois pinturas. De acordo tamén coa Secretaría de Xeral de Xuventude, pois vamos a facer un chamamento para que pois quen queira participar en estes proxectos pois poida facelo, mellorando, digamos, a imaxe de que trasladamos deses edificios e facendo tamén co espazo universitario pois a cubille estas outras formas de arte que tamén teñen un valor importante. Unhas das primeiras actuacións pois estamos las pensadas pois mesmo na piscina universitaria, no que queda no edificio que temos agora en este estado un pouco de obras da Facultade de Farmacia, decir, polo menos pois que eso sirva tamén para, canalizar unha expresión artística que xa ten valor e logo mellorar tamén a imaxe que trasladamos cos espazos universitarios. Ben, pois todo isto nos mete, como estamos falando, pois alrededor de 2 millóns de euros entre estes dous proxectos. Logo no plan de infraestructuras temos ademais 4 millóns previstos para empezar a desenvolver o proxecto de cidade da saúde. E ademais van a incorporarse nos orzamentos 1 millón de euros máis que van a xestionar os centros de forma descentralizada, as distintas facultades, para levar a cabo tamén actuacións de mellora xa nos espazos, digamos, máis propios de cada facultade, de cada escola. É un esforzo inversor, se sumamos todo, estamos falando de máis de 7 millóns de investimento, é un esforzo inversor moi grande que podemos facer gracias a que aplicamos unha contención enorme no gasto corrente. Hai algunha actuación que xa se fixo de mellora das condicións de mobilidade e de tamén de certa humanización deste espacio, como foi a supresión de algunhas prazas de aparcamento justamente aquí ao lado, neste campus sur que estaban absolutamente colmatadas de tal xeito que incluso había un risco para poder actuar en supostos de emerxencia. Eso se mellora a mobilidade e hai, bueno, pois unha serie de plans que están sobre a mesa, xa levan algún tempo. Plan EDUSI, que ten prevista unha inversión importante, vai estarse traballando na redacción do proxecto para invertir, en ese caso, neste campus sur. Nos queremos levar aí a Facultade de Farmacia, queremos levar aí a Facultade de Enfermería como espazos docentes, queremos incorporar aí tamén edificios de investigación para agrupar aí tamén un bloque de investigación e, por suposto, cando falamos de facultade, tanto nos aulas como parte administrativa e parte de despachos, etcétera. Ese é o, digamos, a proposta inicial, ¿no? Ligada, ademais, como sabemos, bueno, moi conectada cos espazos que xa temos ali, do CIMUS, do CEBEG, etcétera, creando aí ese complexo de docencia e investigación máis relacionada coa saúde, non? Como centro, como idea matriz.